Acompáñanos Andrés Martínez de la Riva. Andrés é arquitecto, empezou en Coruña, pero rematou na Politécnica de Cataluña, onde tamén fixo un máster en valoración, en xestión e valoración urbana. Andrés é socio fundador da cooperativa Raóns Públicas, cooperativa da que hoxe nos virá a falar, e falará tamén en paralelo no marco de participación pública en Cataluña. Remarcar que Cataluña conta dende hai bastante tempo cunha regulación moito máis exixente que Galicia no relativo á incorporación dos procesos participativos para a toma de decisións e transformación das nosas cidades, e hoxe teremos a sorte de ver algún resultado destes procesos. Subliñar que Andrés tamén conta con algunhas publicacións e premios, entre os que podemos destacar o premio outorgado polo CESCAE e pola Unión de Agrupacións de Arquitectos e Urbanistas, polo Plan de Usos de Ciutat Bella de Barcelona, no que participaron xunto ao equipo de 300.000 km per segundo, estudo que tamén estaba invitado a este ciclo, pero que por cuestións de axenda finalmente non puderon asistir. Xa para rematar, así un pouco máis persoal, eu tive a oportunidade de traballar con Raóns Públicas no marco dun proxecto europeo no ano 2016, promovido pola área metropolitana de Barcelona. Era un momento no que o tema do participación pública no urbanismo aínda estaba empezando, había poucas experiencias, pero foi unha cuestión, moi rica e unha experiencia moi enriquecedora que, sobre todo, penso que outorga outro xeito, outro punto de vista para encarar o urbanismo. Unha perspectiva que en moitos casos nas escolas aínda non aparecen ou non aparecían cando eu estaba estudando, pero que coido que moi enriquecedora para os estudantes, para os arquitectos e tamén para a propia veciñanza, empoderalos un pouco sobre como pensar, como queren vivir e como queren o territorio que habitan. Sin máis, deixo vos con Andrés que nos falará. Grazas. Hola. Antes de nada, intentarei facer a conferencia en galego, aínda que levo moitos anos en Cataluña. É probable que algunhas palabras escapeseme non en castelán, senón en catalán, pero desculpas do principio, pero xa que en Cataluña fago en catalán, pois aquí que menos que facelo en galego. Dito isto, pois nada, agradecer primeiro ao Colexio de Arquitectos por convidarnos a explicar a nosa experiencia, especialmente a Rocío, que estivo estes meses falando comigo, e a Natalia, porque foi a que tivo a idea de convidarnos aquí. Tamén que fai moita ilusión volver a casa de alguna maneira e explicar o que facemos en Cataluña, que de algún xeito sirva para repensar maneiras de facer urbanismo en outros sitios. Como dixo Diego, nós somos Raóns Públicas, ou tamén chamamos así Raóns, así con máis familiaridade. Somos unha cooperativa que leva traballando en Cataluña desde fai pois casi 10 anos en temas de participación e urbanismo, que na conferencia explicarei un pouco do marco de participación, porque igual é un concepto que non estamos moi acostumados a pensar, e iso, de que maneira a xente pode participar nas políticas de planificación urbana. A conferencia ten como tres bloques esta introducción, unhas experiencias que aquí a idea é que vexades maneiras de que nos temos de que a xente se involucre nos procesos, algúns resultados, e despois unha serie de conclusións a modo de reflexión xa compartidas ou para compartir convosco, e si que entendo que hai unha parte de preguntas que intentarei deixar espazo para que podades intervir e tamén chegar un pouco de debate se queredes. Pois iso, nos chamámonos Raóns, de alguna maneira a síntese do que facemos é que involucramos as persoas na definición de espazos mediante procesos. Este é un pouco o resumo da metodoloxía ou da maneira de traballar que temos. Un pouco de trayectoria que tamén é interesante para saber onde ven o grupo. Nos actualmente somos unhas 10 persoas traballando na cooperativa. No principio chegamos a ser case 20, despois reducimos a 5, é un número moi fluctuante.
pero a raíz de todo isto, nos éramos un grupo de cooperación local dentro de Arquitecturas en Fronteiras, que é un ONG que tamén ten unha delegación aquí na Coruña. Nos empezamos a traballar en temas de reivindicar o tema de sensibilización sobre o espacio público e participación ciudadana. Sen moito interés, sen moita, digamos, expectativa, de maneira voluntaria, pero sí que serveu de alguna maneira para consolidar o grupo de persoas que estamos na cooperativa e para probar metodoloxías, experimentar un pouco. E no ano 2013 pois, decidimos independizarnos da Asociación de Arquitecturas en Fronteiras e fundar a nosa propia organización. E ademais abrimos un local que é a nosa oficina, que está no barrio de Pulese, que está na planta baixa, como podedes ver, e que tamén é un espacio que inicialmente estaba aberto a que fixesen actividades os veciños e entidades do barrio. E no 2015 pois damos este paso basicamente de profesionalización e autoemprego. É un proxecto de buscarnos un pouco proxectos e gañarnos a vida con cosas que estábamos interesados. E a partir de aquí, pois, basicamente nos traballamos con plans estratégicos trianuals, como unha empresa, ou máis ou menos funcionan as empresas, e nos cales, pois, un pouco marcámonos metas e intentamos, neste momento estamos nunha etapa de consolidar a cooperativa e orientarnos a novos servizos. Falando de servizos, basicamente o que facemos isto, que comentaba ao principio, non solamente nos dedicamos a temas de arquitectura e urbanismo, sino que no noso equipo hai xente que non é arquitecta, pero que a base é traballar con persoas. Entón, eu e outro compañeiro levamos máis o tema de urbanismo participativo, pero tamén traballamos a escala de arquitectura no diseño colaborativo de equipamentos públicos, non habitualmente pois, bibliotecas, escolas, patios de escola, este tipo de equipamentos. Hai un eixo que todavía non ten nin dibuixo porque é novo, que é un tema de sensibilización ambiental que está levando uns compañeiros e estamos intentando orientalo para conseguir máis proyectarnos a proxectos de ciencia ciudadana. E despois procesos participativos que tamén igual coñecedes máis, como poden ser presupostos participativos, etc. E a outros máis vinculados á formación e temas de administración deliberativa que son procesos internos con concellos. Isto basicamente para decir que eu presentareivos unha dos servizos que damos, pero que temos máis proxectos diferentes e que tamén enriquecen moito a maneira de traballar que temos, sobre todo coa ciudadanía. Entón, a pregunta esta, máis ou menos, non sei se estades, supoño, en Santiago hai presupostos participativos, máis ou menos tedes unha idea de que a participación ciudadana, isto non é unha clase magistral, pero sí que son dous ferramentas, por decir así, que serven un pouco para situar onde se aplica a participación nos proxectos que facemos nós, non? Este autor que se chama Fernando Pindado, que basicamente se dedica a asesorar a administracións públicas en como implementar políticas de participación. E ten un artigo moi interesante que se queredes podes buscar, que se chama Desmitificando a participación. El compara a participación con a Trinidade, non? Que une tres cosas, non? Que dice, por un lado, hai a democracia ou participación representativa, que isto é o que facemos cada 4 anos, que é votar, non? Imos ás urnas, votamos, escollemos os representantes que son os que fan leis e gobernan. Son os que deciden, no fondo, as políticas públicas. Outra que é democracia directa, que basicamente son referéndums, iniciativas legislativas populares e consultas. Pois aquí, xa coñecedes, en España fixose a votación da Constitución, o da OTAN, e a Constitución Europea. Basicamente son as tres referendos que se fixeron a nivel estatal. En Cataluña hai experiencia e en consultas son máis a nivel consultivo, como diga a palabra, e a nivel municipal. Non? Isto é unha maneira de decidir de maneira directa por a ciudadanía. E a terceira, a que máis nos interesa, é a deliberativa. É dicir, aquí son procesos que non son de decisión, sino que son procesos nos cuales o que queremos é recoller información da ciudadanía e posicionamentos para poder, de alguna maneira, mellorar as políticas públicas. Aquí hai moitos mecanismos e un deles son os procesos participativos, de acordo? Isto un pouco para situar
onde se atopan os procesos que facemos nós. Ás veces hai procesos que vinculan a democracia deliberativa coa directa, é dicir, que acaban nunha consulta. Pero basicamente o que presentarei hoxe son procesos que están vencellados a esta parte deliberativa. E outro, que isto sí que é un clásico, se coñecedes o tema da participación, que ven dos anos 60, que é a escalera de Aste, que máis ou menos sitúa diferentes niveles de participación, non? Nos traballamos dende a participación institucional. Nos somos unha consultoría que traballa para concellos e administracións públicas para desarrollar estes procesos de participación. O digo porque nos situámonos no medio desta escaleira. Ela fala de tres niveis. O primeiro, no participación, basicamente que son espacios que se abren pero non teñen como objetivo real facer participación, senón xerar espacios de terapia ou directamente manipular a cidadanía. O segundo nivel, pois son tres etapas que serían información, que sería basicamente tú es un canal unidireccional, tú informas e ya está. Consulta, que ya informas, tes un retorno, ¿no? un feedback. Asesoramento, son procesos nos cales ti xa traballas conxuntamente con espacios de deliberación ou de participación. E o seguinte nivel xa son colaboración, delegación de poder e control ciudadano. Este sería sistemas de autoxestión. Non sei se coñecedes Can Batlló en Barcelona, pero é un espazo que está autoxestionado. Pois son este tipo de proxectos nos cales a administración está nun segundo plano. Como dixen, nos traballamos para a administración pública. Esta é un pouco a adaptación que fixe un organismo internacional que basicamente asesora en como facer participación a nivel da administración, e ya se eliminan algúns niveles que entenden que non son propios de procesos de administración pública. Entón nos situamos nestes niveles, en uns niveles nos cales informamos, facemos consultas, involucramos. A veces hai procesos de colaboración e ás veces hai procesos de decisión, que serían aqueles nos cales hai unha consulta, por exemplo. Eu explicarei, sobre todo, procesos que están moi vinculados no nivel medio, de acordo? Isto é importante para situarse, porque ás veces as expectativas de participación é que todo o que se diga vaise facer, e non é así. Non son espacios nos cales vaise decidir cosas. Sí que teñen impacto nas decisións, pero a decisión recae no pleno municipal ou na administración que teña que decidir. Os procesos que animamos nós son procesos nos cales intentamos recoller información e facer os procesos de traballo conxunto con entidades para poder mellorar o planexamento. Isto é un pouco máis técnico, e supoño que haberá arquitectos aquí, pero vou non correr todo porque non está no medio. Pero isto basicamente a idea é non hai que diferenciar ou confundir os procesos de información pública, que iso sí que son procesos que entendo que aquí sí que funcionan nos procesos de planexamento, cos procesos de participación ciudadana. A información pública son procesos legais nos cales entidades ou persoas teñen dereito a facer alegacións, ler os proxectos municipais. Hai unha serie de mecanismos legais nos cales a xente pode participar para incidir ou para queixarse ou para reclamar cousas que non están recollidas nos documentos. Isto é o que está, digamos, á esquerda da pantalla. E a dereita son procesos de participación, que no caso de Cataluña sí que están regulados. A lei do urbanismo regula a existencia e a obrigación do programa de participación ciudadana. Isto que está así en verde escuro. Este documento o que fai é, de alguna maneira, regular e ordenar como se ten que facer a participación nos procesos de planeamento urbanístico. E especificamente son obrigatorios en calqueira. Aquí son pexóns, non? En plan xeras de ordenación municipal son documentos obrigatorios e teñen que aprobarse antes do avance. Non sei se aquí tedes avance, que é como o borrador do documento de aprobación inicial. Antes dese momento teñen que estar aprobados e poden desenrolarse a partir do avance. Nos exemplos que porei, normalmente faise antes a participación, pero a obligación é facelo no momento da aprobación do avance. E poño opcional porque a lei non obriga a facer participación en plans territoriais sectoriais ni plans director urbanístics. A figura de plan director urbanístic
En Galicia non creo que sea proxecto básico ou unha cosa así, que son proxectos intermunicipales ou supramunicipales. Pero basicamente é un plan de ordenación municipal, pero que abrangue diversos concellos, non? No plan director urbanístico hai sentencias que din que sí que ten que ser obligatorio facer programas de participación se o PDU a cada un nivel o é asimilable a un POM. Isto son sentencias bastante recentes, pero que está pasando? Que nos estamos a intervenir moito máis en PDUs porque a lei ou a jurisprudencia está determinando que se ten que facer participación tamén nestas figuras de planexamento. Isto é moi recente, fai 5 anos ou así. Estas sentencias, para dicirlo así. Outro nivel son os planes especiales, e nestes tamén pon que é opcional. Pero claro, aquí xa estamos traballando a nivel de concello, e nos sempre collemos o exemplo do marco normativo de Barcelona. En algúns casos os planes especiales e planes de usos sí que son obligatorios, é dicir, na ordenanza no reglamento de participación da cidade de Barcelona obriga facer participación en modificacións de planeamento, en plans especiais, plans de usos e tamén en plans de transformación de infraestructuras. Isto que, pois, se hai unha transformación dunha avenida, transformacións de espacio público, pois tamén se acostuman a facer participación. Para poñer un exemplo, non sei se hai internet, pero para que vexades que isto todo está canalizado mediante plataformas de participación en línea nas cales hai equipos como a nós que fan estes procesos. Estas plataformas serven para informar e tamén serven para recoller propostas. Aquí serían eu fixen o filtro dos que leva o Departamento de Territorio, pois estes son os que actualmente se están a facer. E no caso de Barcelona, pois tamén hai a mesma plataforma e podemos ver que tamén se fan moitos procesos participativos. Actualmente, creo, cantos hai? Pois miren, máis de 9, 10. Entón, isto que os explico eu, desde nosa experiencia, non é unha cosa rara, unha cosa común, e hai uns 10 equipos que traballan estas cousas en Cataluña, como a nos. Ahora entramos un pouco en metodoloxía e experiencias. Puxen dúas diapositivas de metodoloxía porque eu penso que poden entender mellor as experiencias, porque non levounos moito tempo pensar o que facíamos, non? Desde 2009 que empezamos a traballar ata 2016 ou 2017 que empezamos a entender ou sistematizar a metodoloxía, pois a nos servenos un pouco para estructurar os procesos e espero que sirva tamén para explicalos. Entón, basicamente, nos traballamos con chamámoslle 6 eixos metodolóxicos, non? Isto entenderase mellor coas experiencias, pero así fago un pouco de marco para intentar explicar o mellor despois. O primeiro que chamamos é activación de axentes e dinamización. Basicamente o que queremos falar aquí é que para facer un proceso participativo necesitamos xente, entidades, actores, que decimos nós. E por outro lado necesitamos que se activen, é dicir, que participen. E para isto facemos ou empregamos dous ferramentas que son un mapa de actores, que se alguna vez plantexades un proceso participativo é unha das puntos claves, saber quen vai a participar no proceso, e outro a visibilidade, que basicamente o que facemos xa vedes experiencias son sair moito á rúa para que a xente vexa que pasan cosas, non? Activar un pouco a cidade. A segunda é a clásica, ou a que todo o mundo se centra, pero non é a única que hai que ter en conta nun proceso, que son os talleres, ou os encontros, non? Pois tú convidas a xente, pode ser un grupo de persoas determinado ou aberto, para que che comente, para que te responda as preguntas que ti queres facer. Aquí xa veredes nos exemplos que hai moitas metodoloxías e moitos tipos de talleres, pero a idea é a mesma, xerar un espacio legitimado para poder falar destas cousas. Outra de coordenación e acompañamento, que isto xa é máis traballo interno coa administración. Ás veces atopámonos concellos que non teñen moita experiencia, entón hai unha parte previa a entender que é o que queren, que a veces leva meses entender que queren facer, e despois hai que facer un seguimento a nivel técnico, a nivel político. Entón non olvidar que nós tamén traballamos a nivel interno. O tema de comunicación tamén é moi importante, pero isto xa máis ou menos se entende fácil. E outra que hoxe intentei profundizar un pouco máis na explicación, que
toda a información que xestionamos nun proceso. Pensade que nun proceso, xa veredes, pero facemos entre 5 ou 8 actividades, un cuestionario, unha web como esta, e pode participar 500 personas que comentan 4 cosas cada unha, 2.000 aportacións. Entón, é unha das reflexións que fago despois. Que valor ten esta información? Como se xestiona? Que impacto ten no planexamento? Por eso é importante ter en conta a metodoloxía, que preguntas fas, de que maneira recolles a información, como a sistematizas e como fas que teña impacto nos documentos. E outro tema de evaluación que basicamente os procesos ter claro o que queres conseguir, ter os indicadores de resultados e tamén ter moita capacidade de adaptación. É dicir, tú ás veces pensas que unha cousa pode funcionar, as pos en práctica e non funciona, tens que ser áxil para rectificala. Isto un pouco os eixos que a nos servenos para estructurar os procesos e por outro lado son as ferramentas que temos para desenrolarlos, non? Xa veremos nos exemplos dos proxectos algunhas destas ferramentas, pero comento moi rápido, pois itinerarios participativos, que basicamente sair á rúa ou espacios determinados e facer un itinerario para poder descubrir ese espacio, aportar información e recoller información da cidadanía, os talleres que son os clásicos. Isto chamamos de punto de interacción móvil ou carrito, que este serve moito para expandir a participación, é dicir, tú saes á rúa e falas coa xente, informas e recolles información, xente que non está acostumada a participar ou que non participaría habitualmente, pois serve un pouco para extender esta participación. E despois, pois, algunhas actividades máis infantiles ou máis dinámicas para nenos, cartografías colaborativas, o tema de comunicación que os comentaba antes, as plataformas de participación, temas máis técnicos a nivel de análisis, pois observar un pouco os espacios, as entrevistas previas ás enquestas, maquetas, etc. Son ferramentas que agora nos exemplos podedes ver como se empregan. Vou a ver canto tempo queda porque non quero estirarme moito. Son as... Vale. Intentarei facer rápido as experiencias, pero sobre todo para poder ser despois espazo para que podades complementar. Entón, eu teño cinco proxectos para presentar, todos eles son de planeamento urbanístico. Non trouxen nin proxectos de arquitectura, nin de equipamentos, nin de transformación de espacio público ou mobilidade. Está moi acotado temas de planeamento. Para explicarlo, pois sempre repetirei esta estructura, non? Pois as fases, sobre todo cando comeza o proceso participativo, o marco de contenido que é sobre que temas se traballa cada proceso, un muestreo de actividades de cada proceso e os resultados ou o impacto que tivo no documento. En cada un, pois intentarei enfocarme en as cousas que creo que poden aportar máis, vale? Intentarei facer un pouco de contexto de cada un, pero sen ser concreto, se queredes despois podedes preguntar. Pois o primeiro é do ano 2018, o malo é que este chamase o PDU de Rialb. Rialb é un encoro que hai na provincia de Lleida, e ten dos municipios, que Pons, que está ao sur, e Rialb, que está ao norte, ou ao revés. Realmente non me lembro cal está arriba e cal está abaixo. Pero son dos municipios importantes. Eu non estive presente neste proxecto, pero creo que é interesante porque é un proxecto territorial de unha escala bastante grande. O tema deste PDU, o Plan Director Urbanístic, é que a Generalitat de Cataluña quería impulsar un proxecto de reactivación económica deste encoro. Basicamente non era un proxecto de digamos, de determinación de sectores de crecemento, ni nada desto, era simplemente facer como unha especie de plan de usos para que se podiesen impulsar novas actividades turísticas no encoro. Entón, cando empezamos a facer este proceso? Vedes aquí no esquema, non? Sempre aparecerán cando aparecemos neste caso na fase de diagnosis. Sempre apareceremos ou no diagnosis ou no avance. Todavía non fixemos procesos na aprobación inicial. Imaginades como está
O sea, que normalmente non se fan os procesos participativos cando hai xa unha aprobación inicial, un documento máis establecido. En este caso, o proceso participativo plantexouse como unha diagnosi. Na diagnosi, bueno, normalmente os procesos participativos tamén se subestructuran en 3 fases, que isto veredes en outros proxectos, que é unha fase de preparación, unha fase de implementación e unha fase de retorno ou de resultados. Nos centrámonos moito nas actividades na fase de propostas ou de activación. Entón, os temas de traballo, neste caso, estaba moi enfocado a detectar a percepción sobre o territorio que tiñan os diferentes actores que participaron no proceso. Como vedes, este é o marco de traballo da metodoloxía do PDU, e aquí o que fixemos, o que sempre intentamos facer cos técnicos que están, cos técnicos e políticos que están nos procesos, é intentar desgranar sobre que cosas a xente pode aportar. Vos coñecedes, bueno, os arquitectos pode ser que coñezades un pouco máis os límites que teñen algúns temas a nivel legais. Entón hai temas que hai tan pouco marxe de incidir ou de facer consultas ou de aportar que é mellor igual non sacalos a participación. Entón é unha fase previa moi importante que é seleccionar sobre que temas pode aportar. Ou tamén faise ao revés, os técnicos están moi perdidos en algunhas cousas e necesitan ideas ou inputs por parte da cidadanía. Entón, neste caso, seleccionamos un tema de patrimonio, bueno, un eixo de patrimonio, paisaxe e experiencia do territorio moi vinculado a recoller como a xente vivía ese territorio, que valores tiña, etc. E outro eixo un pouco máis positivo sobre temas de dinamización económica do territorio e outros proxectos, que era vencellado sobre todo a actividades económicas, como dixen. E outra parte importante que puxen aquí é que o eixo número 1 estaba máis vinculado aos actores máis de entidades de cidadanía e xoves que participaron neste proceso, e o eixo 2 estaba máis vinculado aos alcaldes dos municipios que estaban implicados no PDU. É dicir, que o mapa de actores que dixen antes e o marco de contenido están tamén moi vinculados. É dicir, non todo o mundo pode opinar ou se sente seguro para opinar de todo. Entón, ti tens que priorizar sobre que temas a xente pode, digamos, opinar con máis coñecemento. Isto é unha das, así, vedes un pouco de ferramentas que facemos, bueno, que empregamos nos procesos, e un pouco o listaxe de actividades que fixemos. Neste proxecto fixemos 2 talleres abertos, destes que os comentaba antes, que está convidada, son talleres nos cales pode participar quen queira. Neste caso, tiña moito interés en recoller a opinión dos xoves das 2 localidades máis importantes, entón fixemos talleres con xoves, un taller específico cos alcaldes, xa cara ao final do proceso, para traballar precisamente, non tanto igual temas de contido, senón sobre todo temas de gobernanza, de coordinación entre eles, e para ao menos definir algunhas estrategias económicas conxuntas. Esta ferramenta que está na foto, que é un mapa itinerante, que é esta idea de visibilizar o proceso, non? Esta caixa estivo nos 2 concellos e basicamente isto era unha excusa para que a xente se achegase e tivese oportunidade para rellenar un cuestionario que estaba nesta caixiña pequena de aquí. Entón, ás veces estas herramientas como as maquetas ou planos un pouco así máis tridimensionais, o que serven son como potes de mel, que lle diren allá, ¿no? que son, a xente se achega e tes unha excusa para falar con ela ou para xa convidares a facer a actividade. E con esta actividade que pretendíamos era recoller información situada no territorio. Estas son imaxes típicas dos encontros de participación que facemos. Aquí hai diferentes técnicas como mapas colectivos ou simplemente fichas de traballo. E a idea destes talleres é basicamente recoller información, poñela en común e, sobre todo, detectar puntos en común. Son talleres de 2 horas e media de duración. Ás veces non hai posibilidade de chegar a consensos ou acordos, pero sí que intentamos pechar cada taller pois con digamos, puntos de encontro, non? Cousas que estamos máis ou menos de acordo e cousas que estamos en desacordo.
E nos no informe ou na transferencia que fagamos ao final sí que poñeremos iso, ponderaremos os acordos que chegaron en cada proceso. Iso explicase outros proxectos que se explica mellor que aquí. E aquí como resultado, pois esta estructura que fixen, non? Fases, marco de contenido, actividades e de resultados. Que tivemos? Pois facemos normalmente nos informes unhas fichas moi sintéticas nos cales intentamos plasmar, por exemplo aquí, a gradación destas figuriñas de aquí é que se está máis oscuro, pois hai máis afinidade ou máis acordo entre os actores. É un tema que ten máis consenso nas cuestionarios, nos talleres de xoves, nos talleres abertos e no taller de alcaldía. É dicir, que canto máis escuros tean estas 4 barras, pois máis acordo hai sobre esta proposta. E aquí temos un pouco de descripción da proposta. Nos traballamos non tanto con planos, ás veces sí, pero sobre todo con informes escritos para poder trasladar mellor a información. E aquí tedes un exemplo do volumen de aportacións. Neste proceso que non era moi grande, pois temos 1000 aportacións e 600 lugares localizados, que ahora veredes que fixemos con esta información. Aquí era dos primeiros proxectos que facíamos así nunha escala territorial e fixemos o esforzo de intentar facer mapas que fosen ilustrativos dos resultados do proceso participativo. Isto por que o facemos? Porque os técnicos que redactan os procesos poden leen moito mellor estes planos ás veces que a documentación escrita. E aparte dá pistas sobre cousas que podense activar no planeamento, poden incorporarse que non estaban pensadas. Neste caso, simplemente para que saibades, pois as aportacións que recollemos na caixa itinerante nos talleres están localizadas, é dicir, preguntaban a xente onde está aí, bueno, cada aportación intentaba vincularla a un lugar, e o azul é o uso que se fai do lugar, se sabe moitas veces como espacio de uso, o rosa se son lugares con valor, e o verde que ten unha percepción de cambio positiva, é dicir, que son lugares que teñen capacidade de mellora, e ademais de maneira positiva. E máis ou menos pois, se intúe que no medio ou no embalse pois, hai máis posibilidades de mellora, para facer un resumen así moi sinxelo. Outro era sobre percepción do cambio positiva e negativa. Pois nas cidades ou nas vilas, pois víxese que o cambio a percepción do cambio era máis negativa, en cambio nas zonas rurais, pois máis positiva. Estou facendo lecturas moi sinxelas, pero basicamente para que vexades os posibles resultados que podíamos extraer da información que recollemos. Este é outro do uso de territorio por idades, que aquí basicamente está dicindo que os xoves móvense moito nas dúas vilas de Pons e Oliana, e a xente máis adulta pois sí que está en Tiurana e na zona do embalse. Estos mapas trouxenos hoxe para que vexades que iso, que nos intentamos trasladar esta información que recollemos nos procesos de maneira que teña un impacto na redacción do planeamento. Pasa outro proxecto, se queredes, despois facemos preguntas máis concretas se non entendeuse ben o que vou explicando. Este é outro tamén moi interesante que fixemos fai 3 ou 4 anos. Igual coñecedes a Colonia Güell, que creo que a semana que ven Joaquín Sabaté a falar das colonias del Llobregat, non sei se pero bueno, la Colonia Güell é a última, a derradeira que hai, a colonia de Llobregat, bueno, a derradeira colonia que hai no río Llobregat, non? Está no tramo municipal de Santa Coloma de Cervelló e tamén está San Boi de Llobregat, que colle un pouquiño do ámbito. Basicamente, CPDU o que intenta é ordenar todo este solo que está ao redor da Colonia Güell. Non toca o centro da colonia, pero sí que toca toda esta zona de aquí, que é unha das zonas preservadas a nivel ambiental máis importantes que ten toda esta zona del Baix Llobregat e l'área metropolitana. Aquí tamén é un tema moi interesante de competencias, porque inicialmente, por iso puse as comiñas, porque inicialmente era un PDU, pero actualmente cunha sentencia que hai, esta figura non pode ser, digamos, impulsada
pola Generalitat, senón que ten que ser impulsada pola área metropolitana. Entón, se está reformulando e faránse 4 planexamentos ao mesmo tempo, que é unha cosa inaudita que a ver se sabe ben. Pero nós empezamos o proxecto na fase de diagnosi como plan director urbanístico. E importante tamén é que aquí hai un consorcio entre o Incasol, o Concello de San Boi de Llobregat e o Concello de Santa Coloma de Cervelló e a Generalitat de Cataluña para impulsar este proxecto, que é unha das cosas que axuda moito a traballar cando hai un ente público coordinado que xa ten estructura para desenrolar estes procesos. E nada, a nivel anecdótico son 4 plans, non quero ser moi específico, pero aquí hai unha complexidade de precisamente intentar articular estes 4 plans e facer un PDU que responda ás necesidades do territorio, e nos intervimos nunha fase moi inicial, na fase de diagnosi. Isto comezouse no ano 2021, que saíamos da pandemia, moitas actividades, como veredes, xa estaban adaptadas a ese marco, que tamén é unha cosa moi interesante. Pero iso é un plan que comezou na fase de diagnóstico no 21 e actualmente aínda se está redactando o avance do plan, xa que teñen que adaptarse á sentencia que houbo do PDU. En esta fase de diagnosi nos traballamos en 3 subfases, non? Pois a información, deliberación e retorno, que, tal e como os comentaba no outro proxecto, son as estándar un pouco que hai nos procesos participativos. E aquí o que nos encargou o proceso sí que tiña moitas intención, moitas ganas de abrir a participación. É un proceso con moitas actividades, como veredes. Antes, isto do marco de contenido, isto sí que eran a persoa do consorcio que levaba este proxecto estaba moi, digamos, quería manter esta estructura de pasado, que sería identidade do territorio, es decir, recoñecer o patrimonio industrial, o patrimonio cultural, o patrimonio social que ten o territorio e eses valores que ten para preservarlos no planeamento. Outro bloque que sería o presente, que sería a vida cotidiana, que serían todos o uso que facemos do territorio a nivel de mobilidade, necesidades de equipamentos, servicios, etc. E outro de futuro, que sería vencellado a temas de cambio climático, a temas de retos de futuro, a temas de activación económica. É dicir, que este é un marco un pouco diferente que estamos acostumados a facer, pero, de alguma maneira, a idea deste marco de contenido tamén é crear un relato que a xente poida entender sobre os temas que estás proponendo para participar. Entón, ao final, simplificamos en eso, pasado, presente e futuro. E de feito, as actividades estaban ordenadas en este tipo de bloques, non? Como veremos nos itinerarios. A nivel de actividades, como os dicía, como tema da pandemia, moitas das actividades iniciais fixéronse online, que tamén é unha cosa que nos topamos no ano 2020 e 2021, que pensábamos que quedábamos en traballo, pois ao final reformulouse todo en clave digital. Cabe dicir que funciona bastante ben, porque é máis ordenado ás veces que os talleres presenciais. Entón aquí fixemos unha primeira sesión informativa en línea que aínda está online, que se pode ver. Outra sesión online con entidades, estas sí, privadas, non está online, pero sí que pois intentamos convidar as entidades do territorio para que podan participar un pouco, explicar as súas ideas. Os itinerarios, que isto aquí sí que me detraí un pouco a explicar como funcionan estas actividades, que para min son as que a nivel de este tipo de proxectos son as que mellor funcionan, porque xeran moito interés, teñen unha presencia no espacio público que tamén dálle visibilidade ao proceso. Podes convidar a xentes ou actores que te explican de primeira mano o que pasa nos espazos. Aquí tivemos a oportunidade de entrar no recinto industrial de Colonia Güell, entón tamén convidamos unha persoa que era un veciño, pero que tiña moito coñecemento en temas de memoria e patrimonio. Entón explicábanos pois, un pouco que actividades había aquí, que patoloxías tiña, que posibilidades que se podía facer, e un pouco a complexidade en este caso da xestión cos propietarios, pero tamén con outros espazos. Sí que nos interesa moito pois, determinar uns puntos con uns temas e poder convidar a alguén que nos explique iso, pois, cousas que sirvan para que a xente poida opinar un pouco con máis
máis idea. Empregamos unhas fichas moi sinxelas nos cales hai unhas preguntas e intentamos que a xente sexa sintética e poder ir recollendo pois a súa opinión. E tamén fixemos actividades un pouco máis orientadas aos nenos. Neste caso era unha actividade máis didáctica que para recoller información, pero como o consorcio tiña moito interese en chegar a moitos actores diferentes, insistiu en facer unha actividade coas escolas. Entón, neste caso, era unha actividade autoxestionada. Nos quedamos cos profesores, dáballe un material e eles facían unha actividade nunha clase cunhas pautas determinadas. E nos recollemos esa información e sistematizábamos. En este caso, para darlle un pouco máis de entidade, tamén dáballe un certificado de haber participado no proceso participativo para recoñecer o tempo que lle dedicaron a este proxecto. E outra actividade interesante que tamén repetimos en moitos procesos é un taller de cierre e validación. Que quere dicir isto? Nós, cando abrimos estes procesos e recoñemos moita información, intentamos sistematizala, pero o importante é que a diagnóstica al final son 2 páxinas con uns temas destacados de cada eixo, non? De mobilidade, pois as ideas principais. Pois estas ideas principais ou estas conclusións ás que chegamos nós, intentar validara coa xente que participou máis nos talleres, con actores que están máis implicados, para, de alguma maneira, que vexan que non nos inventamos nada e que todo o que recollemos é o que se falou nos diferentes espazos de participación. Estes momentos teñen unha función máis, digamos así, máis iso de gobernanza ou de legitimar o proceso máis que de recoller información, pero en casos nos que hai situacións de desconfianza, como neste caso, a veces é necesario crear estes espazos de validación e que vexan que o que eles dixeron está recollido e de alguna maneira trasladarase ao equipo redactor. Isto tamén a nivel de participación, pois neste caso participaron 400 persoas. Aquí isto o trouxe basicamente para unha cousa que nos interesa tamén é saber quen participa, pois se as franxas de idade son representativas do territorio no cal estamos intervindo. Por iso temos estas franxas que son análogas ás que ten o Instituto de Estadística de Cataluña e tamén de onde participan. Se participan máis de San Boi ou do lado de Santa Coloma. Nos intentamos recoller esta información de alguna maneira para estes indicadores de participación, pois saber canta xente participa, que tipo de perfil. Tamén facemos un repaso das entidades do territorio e comparámosla coas que participaron, etc. Intentamos, de alguna maneira, que a diversidade do territorio este reflectida no proceso participativo. E isto centramos algunhas maneiras que temos de sintetizar información, que son estas gráficas, que aquí basicamente o que recollemos, creo que a pregunta esta era que preocupación, que preocupacións tes respecto ao novo planexamento? Pois a preocupación máis importante que se repetía en diferentes espacios de participación era perder o entorno natural. Entón, xa vedes que isto ten unha importancia moito máis grande que o resto de temas. Entón, é un tema que nosotros reflectimos con moito máis, digamos, importancia nas nosas conclusións. Hai temas que son residuais. Nos, con todas as aportacións que recollemos do proceso participativo, as analizamos unha a unha e as vamos clasificando e ordenando en temas e logo as visualizamos para poder saber que importancia teñen no global do proceso. Xa veremos despois uns gráficos máis interactivos para ver un pouco de que maneira representamos este resultado. E isto fixo o equipo redactor. O equipo redactor, bueno, non sei se coñecedes a María Cisternas, se chama, agora é a directora de Incasol, pero antes tiña un despacho de arquitectura dentro de Mediaset, que era unha cosa rarísima, no de Mediapro. Bueno, Mediapro fixo un departamento de urbanismo que lideraba María Cisternas e xuntamente con outro despacho pois foron eles que gañaron o concurso do PDU. Eles aproveitaron os resultados que tivemos no proceso participativo para facer estes gráficos que son máis ilustrativos dos que facemos nós realmente, pero bueno,
Simplemente para... Aquí a idea es que eles aproveitaron o que fixemos nos, participaron de todas as actividades, de alguna maneira se apropiaron dos resultados do proceso participativo e tiveronos en conta na súa diagnose. E posteriormente deste proxecto hubo unha continuidade que tamén fixemos nos, simplemente para mostrar o punto de interacción para convidar a xente as mesas de debate que houve con expertos, e fixérose como 4 mesas de debate que están en línea en YouTube con diferentes actores, pero simplemente a nivel a idea era, como xa acabamos a diagnose, vamos a pensar que facemos con esta información e pois abrir miradas diferentes sobre mobilidade, patrimonio, activación económica, etc., para que a xente que quixere participar pois tamén tivera pois máis información, non? Ou máis ideas. Isto non... Vale, outro, quedan dous e logo xa vamos ás conclusións, pero tamén para que vexades outro tipo de proxecto, neste caso de planexamento xeral, un plan de ordenación urbanística municipal de Tarragona, que actualmente nos comezamos na fase de avance. Neste sí que importante, non comezamos a diagnose xa se fixera, nos comezamos na fase de avance, cunha proposta sobre a mesa, que isto é moi diferente con respecto a outros procesos. E actualmente houve un cambio de goberno polo medio e están volvendo, non están facendo avance de novo, pero están na redacción da aprobación inicial con algúns cambios sustanciais, pero que non requiren un novo avance. E nós o mesmo fixemos unha parte de deliberación e agora estamos estamos esperando a reactivarnos na parte de alegacións. Aquí sí que parte do noso contrato está vinculado á resposta das alegacións. Estas se solapan a fase de información pública e a fase de participación ciudadana. Normalmente, cando nos fan estes concursos, licitan as dúas cousas ao mesmo tempo. Pero o peso do traballo está na parte de participación. Neste caso, no marco de contenido, tamén aproveitamos moitas das ideas ou da estructura que tiña o equipo redactor, neste caso o equipo redactor da casa, son técnicos do municipio que fixeron unha oficina para redactar este planeamento, e eles tiñan pois estas categorías xa. Entonces, en lugar de facer categorías novas, tamén aproveitamos o que tiñan eles e intentamos de alguna maneira clasificar todo o que salía do proceso participativo nestas categorías para que eles poideran ler directamente os resultados coa súa proposta inicial. Non sei se me explico ben, pero estes 4 eixos se derivaban unhas chamas de líneas de actuación e basicamente intentan recoller todo o que pode facer un planexamento urbanístico. En este caso, como estábamos en clave de valoración da proposta, non estábamos preguntando aspectos de diagnóstico que se ten que mellorar, etc., senón que, como tiñamos unha proposta, o peso da información nas sesións era moi importante, é dicir, os técnicos viñan ás sesións a explicar a proposta, e nos intentamos situar algunhas preguntas claves, sobre todo a nivel de sectores de crecemento e de mobilidade, preguntando cousas positivas da proposta, cousas negativas, cousas que se poden mellorar e propostas abertas. Tamén unha cousa salientable é que un proceso moi expansivo. Neste caso, o Concello tiña unha vontade de abrir isto ao máximo á cidadanía. Entón, fixemos unha sesión de presentación, pero sobre todo estes 12 talleres territoriales. Tarragona non ten barrios per se, pero sí que máis ou menos tiene unha estrutura moi atomizada, entón era importante chegar aos diferentes territorios que hai na cidade. Pensade que Tarragona ten, non sei se todo o frente marítimo son 7-8 kilómetros, moi grande. E de feito hai xente que vive aquí nestes barrios de arriba que é máis difícil chegar a Tarragona que a cidade do lado. Outros itinerarios participativos, neste caso era por sectores nos cales o avance pois facía propostas máis interesantes. Neste caso polo río Francolí, que proponía facer unha protección especial, e sobre todo neste sector que era o máis polémico, porque se desclasificaban
dos sectores que antigamente eran urbanizables e que tiñan un impacto para os propietarios moi alto, non? E o resto de actividades, pois iso, pois cuestionario en línea, ou plataforma de participación, e aínda non fixemos estas sesiones de evolución que serán unha vez se faga o avance. A parte de comunicación tamén tiña un peso moi importante aquí. Nos traballamos cun equipo de comunicación que o que fai toda a imaxe gráfica e todo os slogans e os claims, etc. E aquí sí que traballamos moi en conxunto co Concello para poder facer toda a parte de comunicación, non? Isto é a sesión de presentación. Como vedes, aquí convidaron a toda a xente do campo de Tarragona. Había, digamos, o goberno municipal puxo moito énfasis nesta sesión e convidouse a 5 persoas expertas sobre diferentes temas para intentar tamén situar a proposta e poder valorarla ou ter referencias de outras experiencias. Pois aquí había unha persoa experta en temas de perspectiva de xénero, outra de mobilidade, outra de patrimonio, outro de espacios naturais e outra de temas de desenrolo urbanístico. Tamén está en línea se queredes buscala. Os talleres territoriais que xa vos comenteu, pois teñan unha parte inicial de información e despois unhas mesas de traballo por grupos. E os talleres participativos, pois iso, aquí o valor para min que tiñan estes paseos é que participaban un ou dous técnicos municipais, entón eran eles que explicaban as propostas aos veciños. Este ten un valor non solamente porque a xente de alguna maneira ten a primeira man a proposta, senón porque eles tamén poden escoitar de primeira man as preocupacións dos veciños. Mais alá do que podemos entregarnos, que pode ser un documento que poden ser ler ou non, pois ao menos aquí eles tiñan ou participaban destes debates que tiña a xente. E hai que agradecer moito a implicación destes técnicos que, pois un sábado pola mañá o taller esas 6:30 da tarde, pois viñeron a todos. Digamos, unha cousa que hai que agradecer, que hai moita implicación por parte dos técnicos alá nestes tipos de procesos. Como un extra, nos en cada actividade, cando falaba de evaluación, non? De evaluación, isto é unha das ferramentas que empregamos para evaluar os talleres que facemos, non? Pois preguntamos a xente do U ao 5 que che pareceu a sesión. E normalmente con unha pegatina pois pon se gustou máis no medio ou se gustou menos por fora. É unha maneira que nós temos de validar o noso traballo ou de alguna maneira de que saber se está funcionando ou non está funcionando. É unha das eso, para poder mellorar nalgún caso algunhas dinámicas ou metodoloxías. En este caso, neste taller que tivemos tan mala nota, era un tema da presentación que fixose moi larga. Ás veces é un tema de que chegou tarde ou empezamos tarde. Hai cousas que non sabemos e intentamos mellorar de cara ás seguintes actividades. E a nivel de participación, pois case 500 personas, das cales a maioría foron presenciais nestes talleres e nos itinerarios. E a dificultade deste proxecto foi, sobre todo, xestionar o volumen de aportacións que recollemos. O sea, estas 500 e tanto personas fixeron máis de 4.000 aportacións. Unha aportación é unha unidade de información que contén un elemento útil para analizar. Xa de mellorar, quero máis transporte público, pois isto é unha unidade de información. Quero transporte público e bicicletas, aí tenemos 2 unidades de información. Quero transporte público e quero bicicleta. Pois aquí, todas estas aportacións que recollemos coas preguntas da xente as volcamos nunha base de datos, as categorizamos. Neste caso era, pois iso, valoración positiva e negativa, propostas, valores, que é unha parte de isto como podo explicar. Isto é unha pregunta que facemos nos procesos participativos vinculado a saber un pouco cales son os valores que ten unha cidade, non? A nivel intuitivo, ou casi de utópico ou ideal, non? Pois intentar recoller cal é a identidade da cidade a través destes valores que poden ser, por exemplo, a sostenibilidade, a cohesión, a aberta ao mar. Pois temas que eu creo que son os que realmente aportan máis nos procesos participativos de cara aos técnicos.
porque cando podemos a xente a participar sobre aspectos moi técnicos, pois aquí pérdense nos tecnicismos, pero cando implicamos ti como queres que sexa a túa cidade, aquí sí que teñen ideas e aportacións. Entón, esta é unha pregunta que sempre incluímos nos procesos participativos, precisamente para recoller isto. E outro tipo de preguntas, sobre todo, son vinculadas a valoracións positivas, negativas e propostas. Isto o depuramos de alguma maneira por estes obxectivos e líneas de actuación, e o que fixemos é, para cada unha das líneas de actuación, intentar xerar unha ficha síntese para que sexa o máximo fácil de comprender para o equipo redactor. Básicamente, aquí estamos falando deste tema, non? Atracción de actividades, creo que era, non? Pois unha síntese que o resumen, isto é o mínimo, que se lees isto xa tes unha idea do que pasou, e aquí son gráficas un pouco para sustentar o que nos argumentamos aquí. Aquí temos, por exemplo, que hai a recuperación de edificios emblemáticos é un aspecto positivo da proposta do equipo redactor. E se propón, sobre todo, o uso cultural. Pois aquí xa temos unha idea, por recuperar edificios emblemáticos con uso cultural, unha idea que segue do proceso participativo. Esta gráfica, en cambio, explica de onde veñen as propostas. Pois se veñen dos itinerarios, se veñen dos cuestionarios, se veñen dun taller da zona este, da zona norte. Isto é unha gráfica que propuxo o equipo do goberno porque interesaballe saber se algunhas propostas estaban máis volcadas a un territorio ou a outro, porque había realidades moi diferentes. Por exemplo, no lado oeste, había vivendas unifamiliares que non tiñan problemas significativos, e no outro lado oeste, son barrios de xente que traballa nas industrias. Entón, son dos realidades moi diferentes, e saber de onde saír. E aquí é outro dos produtos que xeneramos como resultado, é un mapa de aportaciones que poder navegar por as 4.200 aportacións que recollemos, non? Pois na base de datos vinculadas a este gráfico, pois podes ir navegando. Bueno, aquí, transición verde. Falouse sobre todo de mobilidade sostenible, vale? Pois de mobilidade sostenible, o tema máis importante é transporte privado. Dentro do transporte privado, sempre sae o tema de aparcamentos, en todos os procesos que facemos, o tema estrella é aparcamento, aínda que non preguntemos, sempre sae. E aquí podes chegar incluso ata a proposta individual que fixe unha persoa, non? Pois todo o tempo a dedicación que facemos de facer esta base de datos de maneira metódica serve para poder interpretar a información, poder facer unhas conclusións argumentadas e tamén para ser transparentes no resultado. É dicir, non nos inventamos nada, está todo aquí, se que despois ir mirando unha a unha, e todas as cousas que se dixeron no proceso están recollidas e tiveronse en conta. E isto foi outra proba, pero non funcionou moi ben, porque é intentar graficar estas aportacións nos sectores de crecemento. Pero realmente empregamos esta ferramenta que se chama Instamaps, que é pública, por iso queríamos empregar esta, non outra que sea privativa ou de Google, pero ten as súas limitaciones. E basicamente aquí podemos navegar por cada sector e ver pois o número de valoracións positivas, o número de valoracións negativas, as propostas, e ver un pouco as propostas por cada subtema. Non é moi visual, pero eu collo como unha proba que estamos facendo para intentar facer aínda máis fácil de entender os resultados dun proceso participativo. O último que falarei é o plan de uso de Ciutat Bella que comentaba Diego ao principio. Este proxecto estaba, o equipo redactor é a 300.000 km por segundo, que se non coñecedes é un equipo que basicamente traballa temas de urbanismo con Big Data, moi potente a nivel de análisis, moi potente. Entón, queríamos aproveitar a sintonía que tiñamos con eles e, sobre todo, este lenguaxe de mapificación que empregan nos seus proxectos para dar un paso máis
explorar novas metodoloxías que poidesen estar en sintonía con esta análise do territorio, non? Entón, aquí saltámonos, aquí non está o avance, porque neste caso é un plan especial, non ten avance, pero sí que intervimos na parte de diagnosi. Aquí, cando falamos de marco de contenido, aquí estamos falando, bueno, non expliquei o que é un plan de usos. Un plan de usos é un plan especial que fai é regular os usos de pública concurrencia. Que é isto de los usos de pública concurrencia? Básicamente son os bares, restaurantes, panaderías. Ahora está un pouco máis amplo o termo, neste caso xa se regulan en venta de proximidade, os lockers, bueno, con as consignas. Cada vez están incluíndose máis elementos máis establecemento nesta regulación que o que fai é limitar que aparezan máis actividades deste tipo. Aquí, por exemplo, o tema dos souvenirs, ¿no? Que é un tema moi difícil de regular porque el souvenir non é un establecimiento, é un produto. Entón, ti podes pedir unha licencia para abrir unha tenda de roupa e estampar I love New York ou estampar lo que quieran. Entón, é un tema moi difícil de regular. De feito, en Barcelona hai un plan específico de souvenirs e non tivo efecto. Pero neste caso, se algunhas licencias sí que son moi concretas e sí que están incluídas neste plan de usos. E basicamente o que fai determinar unhas zonas nos cales podense instalar ou non determinadas actividades con certas condicionantes de distancia ou de superficie, etc. Nos fixemos, neste caso, 4 plan de usos como este. En Ciudad Bella era o máis grande, pero fixemos tamén o de Paralel, o de San Andreu e o de Gracia. Pero este creo que é o máis interesante, máis alá do tema, por a metodoloxía que empregamos. Neste caso, o marco de contenido estaba tamén moi vinculado a recoller percepcións a nivel de impactos das actividades prexudiciais, non, que hai nun territorio, tamén a nivel de saturación, si a xente percebe que hai moitas actividades nun territorio, a nivel de aumento, que significa que antes había e agora hai máis. Es un pouco estructurando, intentamos aquí estructurar moito este tipo de preguntas que facíamos a xente, pero en realidade é un tema de percepción e un tema de propostas, non? Entón, iso, como podíamos, de alguna maneira, que o noso proceso tivese un resultado que poidese incidir na regulación e, sobre todo, que o equipo redactor poidese interpretar mellor, non? E o que decidimos facer foi, en principio eran 70 entrevistas paseadas, pero ao final conseguimos facer 40. E estas entrevistas paseadas, a proposta era quedar con actores que estaban no territorio a nivel, bueno, aquí teño os cores son o nivel comercial, cultural, de restauración e vecinal, que sean representativos dos barrios de Cidade Bella. A proposta era quedar nun punto e facer un paseo sen máis, cunhas preguntas que tiñamos, pero a idea é que eles nos levaran polo seu barrio ou polos que el consideraba importante, e nós ir recollendo cunha tarxeta pois os impactos que el detectaba. Pois aquí esta tienda hace 2 años non estaba, e mira ahora, hai unha tienda de pintado de uñas, pois pintado de uñas. Había moitas problemáticas tamén de vivenda, de mobilidade, etc. Son cosas que ademais do tema de regulación tamén recollemos, pero a idea era recoller pois isto, que cambios había, que percepción tiña a xente do seu territorio cotiá. E ademais das entrevistas, pois fixemos estes talleres abertos, neste caso eran sectoriais, de cultura, comercio e restauración, e o espacio de propostas en línea. Pero máis alá dos talleres que já vichedes noutros exemplos como son, pois estas fichas intentábamos recoller pois, o camiño que fixemos coa persoa, que xa ten xa dá moita información, porque escolle un camiño non outro. E en cada punto pois, intentamos recoller pois, temas de diagnosi positiva, temas de diagnosi negativa e outros comentarios. Coa idea de xerar, saltarei a esta, este é o plano de mapa de calor. Neste caso, moi sinxelo, son as rutas que fixemos, a gradación de calor
a percepción dos impactos, ¿no?, que estaba tendo cada territorio. E o cosa interesante, ou ao menos que creo que aporta no proceso que fixo 300.000, é que os seus mapas de vulnerabilidade, moitos análises que facían, o seu análisis, que era este, co noso, pois tiñan cosas en común. E hai como dous territorios que son estes, que son a zona de Sampera e a zona de Carretas e Rigreta, que son dúas rúas así longitudinais del Raval, pois eran espazos no que estes impactos estaban aumentando considerablemente e eles detectaran que había certa vulnerabilidade. Pois eles podían argumentar dentro do planeamento que estas son áreas de especial protección, no cal ti podes aumentar a regulación, de alguna maneira limitar máis estas actividades que se consideran prejudiciais para o territorio. Esta xustificación, isto é un paréntese, é importante porque na batalla que hai na cidade de Barcelona pola regulación das actividades, e falo sobre todo do tema de establecementos turísticos, entre os promotores turísticos e os hoteleiros e o Concello, é importante argumentar por que tú fas unha regulación tan restrictiva, porque según, isto ya é tema legal, pero según la directiva europea del 2006, ti non podes limitar o libre comercio. Entón, solamente se hai un tipo de vulnerabilidade en el territorio, é unha epígrafe, máis alá da epígrafe, o tema é que se ti non queres que isto poda derivar en un contencioso judicial, has de ter ferramentas potentes, argumentos potentes para poder justificar a túa normativa. Dito isto, outra cosa que fixemos xa a nivel de divulgación en materiais de comunicación, tamén en colaboración con 300.000, pois intentar xerar elementos ou panfletos ou trípticos nos cales explicar os impactos que actualmente ten o territorio e explicar que é isto do Pla de Usos, porque é un tema moi complicado de entender, porque a nivel técnico cando comezas a entrar no tema ten moitas ramificacións, digamos, legais e xurídicas bastante complexas. A nivel de participación, pois sobre todo, salientamos o tema das entrevistas, e diría que xa está. Este deixarei-no porque senón, ademais é moi semellante o tema de Tarragona, para así poder falar do tema un pouco do título da conferencia, non? Límites e oportunidades da participación en urbanismo. Hai como tres partes aquí. A nivel de dificultades e límites, algúns creo que son bastante, digamos, igual coñecidos, pero non está de máis salientalos. A nivel de oportunidades sí que hai cosas que son interesantes reflexionar que pode ser non pensamos habitualmente. Esta última ítem, que é o tema do urbanista mediador, estamos con o meu compañero que levamos máis este tema, tamén no seno da cooperativa, pensando cal é o noso rol como urbanistas, no fondo, porque eu teño formación de urbanista e o que aporto nestes procesos participativos. Cal é o noso rol neste tipo de procesos, un pouco, non? Saindo un pouco máis do dinamizador do proceso. Eso é un dos temas ou dos eixos. Nós temos máis papeles no planexamento. A nivel de límites, pois aquí xa un pouco listado é longo, pero cosa que nos atopamos habitualmente, que hai unha falta, incluso en Cataluña, de cultura de participación, sobre todo a nivel interno, que isto dos concellos, a veces hai moita desconfianza, moito medo de abrir estes procesos porque se entenden como procesos nos cal a xente pode sentirse frustrada se non sacadan o que les queren. É dicir, hai que educar tanto internamente como externamente que os procesos son espacios de diálogo no cal non é que fagamos o que ti queires, sino que estamos atopándolo nun espacio para reflexionar sobre a nosa cidade. E iso é unha das cousas que poñía aquí, que costa moito sair da queixa individual e poñerse nun espacio de traballar para o común. Tamén hai unha falta a veces de liderazgo e visión coordinada a nivel político. Eso é evidente. Nos procesos que fixen eu, só en había un acordo de todos os equipos de goberno para impulsar o proceso participativo. Por un tema de tradición do alcalde e porque non se presentaba máis. A súa última legislatura tiña moita abertura e capacidade
de aglutinar en torno á súa idea e ao seu proxecto pois os diferentes grupos municipais. E isto reflexase que nas rodas de prensa non estaba o goberno, estaban todos os grupos, que todos os grupos falaban. É dicir, hai unha vontade, ten que haber unha vontade por parte do goberno para abrirse outros espacios e outros, digamos, outros grupos políticos. Isto non acostuma a pasar. E a nivel técnico, que ás veces se lideran desde planeamento ou desde participación, pero nunca ou poucas veces hai unha visión coordinada entre os dos departamentos. Por outro lado, pois hai certa desconfianza tanto nos procesos de participación por ese tema de frustración e tamén hai unha desconfianza na práctica do urbanismo, sobre todo derivada da época do ano 2000 a 2010. É dicir, cando ti saes á rúa e falas coa xente e dille urbanismo, pois pensan que son pisos de especulación. É que é así. Entón, agora xa está un pouco máis olvidado, pero sí que costa facer entender a xente que o urbanismo é máis que pisos, senón que é mobilidade, que é espacios públicos, que é espacios abertos. Entón, aínda temos que loitar con certa desconfianza nestes aspectos. E outro tema fundamental é que abordar procesos vencellados aos temas urbanos é moi complicado, porque hai conflictos previos no territorio. Nós chegamos a un territorio de novo e temos que entender o que pasa ali. E ás veces en territorios moi pequenos son temas incluso familiares, que cando traballamos en concellos de 1000 persoas, que estamos facendo agora, pois todo o mundo se coñece. Entón, a desconfianza dunha persoa ou dunha entidade da outra é por un tema de vínculo, non por un tema sobre o que opina. Entón, isto é unha das dificultades que temos. Conflictos de intereses que non sabemos de onde veñen, cambios de tendencias rápidos. Isto que comentaba do plan de usos na entrevista, pois cando se aprobou o plan de usos, pois comenzaron a aparecer establecementos que non estaban recollidos. Pois isto das consignas, pois como non podemos facer un bar, agora facemos unha consigna. Entón, a realidade urbana vai por diante dos proxectos urbanísticos. E o tema dos mandatos, pois hai moitos procesos que son de mandato. Isto é unha lástima porque se pasa un mandato e non renova o goberno, pois se perden os procesos participativos. E despois outros máis secundarios, por decir así, que son ás veces o marco no cal pode incidir a participación é moi reducido, ou porque hai moita legislación, ou porque xa hai moitas cosas decididas, ou porque non hai cartos, ou porque xa o político ten unha idea. Entón, ás veces se acota a participación a cousas moi pequenas. Outras é que os recursos que dispoñen para facer este tipo de procesos son moi limitados con respecto ás expectativas. Cando preguntas, quen queres que participe? Toda a cidadanía. E con dos actividades non se pode, con dos actividades non se pode hacer isto. Entón, ás veces cando comezas a entender o encargo do político, do técnico, hai que empezar a aterrizar e situar o que se pode facer cos recursos que están poñendo, porque a veces son diametralmente opuestos. E por outro lado, e sobre todo no caso do planeamento, é moi importante o tempo de redacción e aprobación dos instrumentos alarga moito estes procesos. Por iso tamén situalos en fases iniciais moi concretas e non vincularlos a todo o desenrolo do proxecto, porque, por exemplo, este de Tarragona empezou no 22 e hasta o 25-26 estaremos aquí. Nos comezamos o Pont de Rubí o ano pasado e a idea é aprobarlo en 4 anos. Son procesos moi longos. Entón, hai que situar e acotar a participación a fases concretas. A nivel de oportunidades, aquí hai unha que para mí é fundamental, que é o tema, sobre todo en Cataluña, a participar non solamente no urbanismo, participar en calqueira planexamento público ou proxecto público é un dereito que temos recoñecido na Constitución e que Cataluña desenrolou moito máis que en outros sitios. Na lei de urbanismo está recollido que ti tes dereito a informarte, a participar, a ter información online dos documentos, a ter un espazo para decir o que ti queiras, etc. Despois, outra cosa a salientar na miña experiencia é que cada vez hai moita implicación e vontade dos técnicos e as técnicas urbanistas en incorporar a participación no planeamento. Isto é unha cosa a salientar que isto non o poñía ao principio, pero ahora decátome que non ten por que ser unha cousa así normal, pero a xente se implica moito e dedica moitas horas.
e veñen a reunións que non tiñan que vir, o sea, están interesados en que a xente di. O sea, hai moita vontade e moita dedicación por parte dos técnicos de alá. E despois cosas máis de impactos cara a cidadanía, que ás veces non nos decatamos, pero os momentos que xeramos, non, este itinerario, pois a veces facemos un itinerario sobre mobilidade. E decataste que nun momento hai 3 ou 4 veciños falando de se é máis conveniente poñer un ascensor ou unha escalera mecánica. E son momentos que digo, pois, por isto xa ten sentido o proceso participativo, porque a veces pasamos pola rúa, pola cidade, e non nos fixamos no que pasa. Ni non nos decatamos que nos podemos opinar un pouco tamén sobre como pode estar ordenado un espazo público. Entón, estes momentos nos cales paramos un pouco a vida e falamos dun espacio verde, dun equipamento, pois son espacios que hai que tamén poñer en valor. E despois, dos aspectos que traballando no noso equipo, fai un paréntesis, temos tamén outras disciplinas e nunha fase do noso proxecto estivo un educador social que incorporou moitos conceptos novos á cooperativa. E un deles é este, o tema da transmisión cultural. Que significa isto? Que, bueno, para min os espacios de participación, iso son momentos nos cales nós, como técnicos ou técnicas expertas en urbanismo, temos a oportunidade de transmitir o que coñecemos á cidadanía. E son momentos que igual non nos decatamos, pero de alguna maneira estás empoderando, por dicir así, a xente para que no próximo proceso participativo pois xa teña un fundamento sobre que é un sector de urbanización ou algúns elementos de coñecemento sobre o transporte público, ¿no? De mobilidade en tranvías. Cosas moi concretas, pero que ti vas alimentando un pouco de maneira pedagóxica a cidadanía para que pode tener máis argumentos para participar. E como anécdota, no ano 2014, cando fixemos o plan de usos de Gracia, había un colectivo de veciños que estaba moi implicado no proceso. Era un tema cando comezas a falar sobre isto de pladusos, hai un tema moi técnico do tema de licencias, non? Ou de temas de distancias ou de áreas como se di, de regulación. E estes conceptos, a xente que estaba no grupo motor, que eran veciños normales, que viñeron ao principio non entendían, pero ao final do proceso, cando tiñamos que facer a sesión de presentación final, foron eles que explicaron o proxecto, que explicaron a regulación. Pois en sector zona EA se aplica a condición de distancias de 200 metros por isto, e é un dos exemplos que vexo máis claros desta transmisión cultural, que nós nese proceso foron 6 meses, pois a xente empoderouse e tiña, digamos, coñecemento da materia. E outro tamén que adoitamos do compañeiro educador social que traballa en temas comunitarios, que estes espazos que xeramos nós tamén son espazos para que a xente se coñeza. Non máis alá do tema, son espacios no que xuntas a 20 personas, 30 personas do mismo barrio que pode ser non se coñecen, pero xeres un espacio no cal poden falar tranquilamente e poden xerar relaciones para despois pois montar unha festa ou dir, pois mira, ti máis eu podemos falar deste tema que interesanos, non? Pois son espacios tamén iso máis alá do contido que fomentan esta relación entre cidadáns que ás veces en algúns barrios está moi non hai tanto tecido comunitario. E o último, que creo que de cara a nosa profesión é o que acostuma a ser mellor visto, máis útil, é que a xente é unha fonte de información porque vive o espacio, porque ten vivencias, ten percepcións, e al fondo todos estes gráficos que os estaba asignando son sintetizar toda esta información para que sexa útil no planeamento. Isto é un enfoque máis sociolóxico, non? Pois de enquestas ou estudios de opinión, etc. Pero non hai que olvidar, é unha das cousas que estamos explorando para ver realmente cal é o valor que ten esta información dentro do planexamento e da ordenación. E estos son ideas que sí que son moi exploratorias. De feito, agora estamos intentando articulalas nun artículo un pouco máis axeitado, pero sí que interesanos ir comentando este tema e situando este concepto, non? Cando nos preguntamos, nos levamos casi 15 anos facendo esas cousas
Al principio víamos como unos dinamizadores, al final estamos mediando entre diferentes actores, estamos falando cos políticos, estamos falando cos técnicos, estamos falando coa veciñanza, estamos sintetizando información. Entón, cal é o noso rol nestes procesos? Así como podemos falar de dous paquetes, non? Estamos entendendo o proceso participativo non solamente como un dereito, etc., sino que estamos entendendo como un proceso de investigación. Entón, nos temos este rol, temos competencias técnicas sobre os temas de debate. Para crear o marco de contido non pode ser, digamos, alleo aos temas urbanísticos, non que tens que coñecer conceptos para poder saber aterralos ou entender o que está dicindo o documento técnico e tamén para saber traducilos de cara á cidadanía. Entón, hai un tema de formación que sí que é necesario. Despois, actuamos como axentes mediadores, é dicir, nos somos dos poucos actores que falamos co regidor, co goberno, co técnico de comunicación, co técnico de participación, co técnico de urbanismo, con la asociación de vecinos, con el no sé qué, con el vecino de no sé... Al final estamos mediando entre diferentes axentes, estamos obtendo unha información que é moi valiosa para o proxecto. Empregamos, bueno, desde o principio estamos con este tema, son técnicas de investigación e acción participativa. En el fondo, se buscáis, esta metodoloxía un pouco está no fondo do método de investigación que estamos facendo. Facemos un análisis iterativo, cuantitativo, cualitativo e participativo, é dicir, estudiamos, facemos estudios previos, integramos información das enquestas e integramos información dos talleres participativos. E aplicamos estos métodos inductivos e deductivos. Estas son cosas que estamos explorando, pero a idea aquí é que non solamente para argumentar estas conclusións que estamos a facer, non, como a síntese do proceso participativo, a interpretación que facemos das aportacións a temos que clasificar en uns temas, non? Este proceso desde lo particular, que é a aportación, ata a clasificación de temas, é un proceso que facemos internamente como técnicos. É un proceso que é de ida e volta, é dicir, nosotros estas aportacións materializamos nun tema e este tema a vez sérvete para poder clasificar novas aportacións. Aquí estou falando dun tema moi concreto que é como sistematiza e analiza a información que se recolle nun proceso participativo. Pero no fondo hai unha parte técnica de análise que tamén está operando nesta investigación que estamos a facer. E unha carencia, que isto sí que é unha cosa que nos falta, que é un tema que estamos a reflexionar, é que non pode haber só unha mirada sobre o resultado do que sabe un proceso participativo. Normalmente as aportacións pasan por un corpo, non? Por unha cabeza e sintetízase, pero o que podo ler eu desde a miña disciplina é diferente ao que pode ler outra persoa. Entón, aquí estamos falando de que maneira se integran estes equipos na análise das aportacións e do proceso. Este é un tema, como digo, que estamos investigando tamén con a Universidade de La Salle para intentar poder darlle forma metodolóxica a todo isto, pero é basicamente como interpretamos as aportacións do proceso participativo e que valor teñen no resultado. E outra das grandes, digamos, funcións ou roles que ten este rol de, bueno, outras funcións que ten este rol de armonista mediador é de facilitar o acordo político. Saltarei un pouco. Basicamente o que quero dicir aquí é que nós, cando temos todo este coñecemento do proceso dos actores, da información recollida, o noso rol aquí xoga tamén para que o proxecto salga adiante co máximo consenso posible. Eso quere dicir que cando tú formulas ou faz un relato sobre os resultados do proceso, tens que ter en conta todos estes aspectos. É un tema interesante porque unha aportación que saiu poucas veces, pero que ten un valor importante, porque está en sintonía con uns valores que defende digamos, o equipo redactor, o equipo de goberno, o que aporta moita información nova que non estaba recollida, a mellor tens que darlle un pouco máis de peso para que xeraron máis consensos, que todo o mundo se sinta recoñecido no resultado. É un tema delicado, porque non é un tema xa de interés, de frecuencia, de número de aportacións, senón un tema xa de contido.
coa vontade de iso, de intentar enfocar os resultados cara a un consenso que todo o mundo se sienta recoñecido no resultado. E o tema da xestión do conflicto, o temas de dinámicas de puestos bueno, de puntos de acuerdo e desacuerdo, isto depende como se queira abordar o proceso participativo, pero un aspecto que hai que ter en conta, digamos, se queremos chegar a consensos. Isto que non expliquei moi ben esta parte, pero basicamente o noso rol aquí sería iso, pois intentar facilitar que o planeamento teña o máximo de actores en consenso ou de acordo cos resultados. Ya está, perdón. Bueno, imos un pouco xustos de tempo, pero un par de preguntas se hai por aí. Se non fago a eu. Mira, vale. Hola, moitas grazas por isto que foi espectacular. Só unha pregunta, unha curiosidade. De que maneira utilizades as ferramentas informáticas para todo isto, digo, para a gobernanza digital, para facilitarlle a xente que a faga chegas, para exploralos, estudialos, non sei. Unha curiosidade. Sí, bueno, en Cataluña xa está implantada desde fai moitos anos, casi 8 anos, as plataformas de CIDIM. Non sei se coñecedes, son plataformas de participación en línea que teñen moitas funcionalidades. Nos, de todo, de votacións, asambleas, consultas, propostas, enquestas. Entón, ese é o noso entorno de traballo a nivel digital. De feito, todos os concellos teñen unha. E nos, dos procesos participativos, acostumamos a facer, bueno, empregar dous componentes, que son as propostas, é dicir, todo o mundo pode hacer propostas, ¿no?, en línea, e os cuestionarios, que sí que son como propostas un pouco máis dirixidas ou estructuradas co marco de contido que estamos falando. Pero despois poderías implementar máis componentes como votacións, etc. Outra cosa que sí que empregamos, pero eu non adoito empregalo moito nestes procesos, pero son outras ferramentas en liña co teléfono móvil. Pero eso cando se quere chegar a consensos. A outro compañero que traballa en proxectos de asambleas deliberativas que sí que se ten que chegar a unha conclusión, o sea, hai que votar. Entón, hai aplicacións como Mentimeter ou cosas así que aquí podemos facer unha pregunta e ir mirando aquí os resultados online e ir achegando a un consenso. Pero estes son procesos máis longos. Estamos falando de que son sesións de sesións coas mesmas persoas e vas aterrando un pouco os temas. Neste caso que empregamos que son talleres abertos, nos cales a xente vai cambiando e os temas vanse repetindo, non se poden implementar técnicas de consenso porque non hai tempo. Pero bueno, básicamente el Decidim y el Mentimeter son dos. Bueno, pois moitas gracias polas túas aportacións. Para min é bastante satisfactorio ver que hoxe estamos aquí os tres últimos concelleiros de urbanismo, pero por desgracia creo que non hai ningún técnico municipal. E moitas veces na participación esa consugación da opinión cidadá e da opinión, digamos, máis técnica, máis formada, non? Bueno, pues a veces producense contrastes que, bueno, nesta cidade en concreto vivímoslo en algún caso particular, específico, moi claro, e gustaríame un pouco facer unha reflexión sobre como incide na participación. Cando ibas explicando os casos, a metodoloxía e os casos, non? Bueno, pois despois de participar en algúns procesos nesta cidade no período 2015-2019, non? Bueno, pois ves que é posible, pero que realmente cando vin a túa diapositiva límites e dificultades, ves que os límites e as dificultades son iguales para todos, non? En todos lados, non eran só en Santiago, que tamén se dan en todos lados, non? Aquí houbo orzamentos participativos nos cales para facer obras e servizos, bueno, pois
chegou a unha disposición económica de prácticamente o 10% das partidas de inversión, que creo que tiña unha boa funcionalidade, na que, por exemplo, se viviu un tema que eu creo que é importante tamén valoralo, que era que as asociacións veciñais que sempre tuveran o seu canle de participación, non? Víanse como atacadas ou ao principio un pouco recelosas desa participación universal. Bueno, ao final houbo que buscar formas de canalizar para que non houbera como esos recelos, non? De como canalizar a participación, non? Se a través das asociacións ou directamente a través dunha participación universal. E digo, ou decía antes, non? Que a veces en algún proceso, como pudo ser o de Peleteiro, no que se intentou unha parcela emblemática na cidade como antigo colexio, non? Na que os criterios cidadáns participativos pois iban un pouco na liña de non alteremos volumes e, sin embargo, os criterios máis técnicos, máis urbanísticos, non? Pois podían decir, bueno, pois busquemos todo aquilo que falta na resolución desta parcela, non? E aí, moitas veces, para min, hai como un urbanismo do século XX, un urbanismo do século XXI, no cal eu creo, polo menos, que a participación, a decisión da xente, ainda que non poda estar tan formada, pois sí que creo que a cidade se transforma ou se move, ou a mobilidade incluso, non? Para resolver necesidades cidadás ou preocupacións cidadás, non? E esa consugación dos criterios técnicos ou máis de disciplina urbanística e os criterios de participación para min é un dos graves conflitos da participación, non? Decía que nesta cidade houve varios casos que puderon funcionar ben ou moi ben, como o plan de xestión que tramitouse simultaneamente co plan de uso da cidade bella de Barcelona, que fixose un plan de xestión da cidade histórica e que, bueno, eu creo que funcionou ben, despois por un desos motivos que sempre atopamos, que son os cambios políticos, quedou parado, non? Pero, bueno, agradecer a tua charla, non? E dous temas quería que un pouco saber a tua opinión ou afondar sobre eles, non? Esa dicotomía entre a opinión cidadá e a opinión técnica máis fundada urbanísticamente, non? E despois, bueno, básicamente sobre ese tema. Un pouco saber a tua opinión. Como equilibrar, como facer que esa balanza, non? Desde un equipo de mediación, bueno, pois poder facer que sea o máis útil posible para a cidade. Nada máis, gracias. Depende. É difícil responder sen enredarme moito, pero dicir, todo ten un valor. O sea, aquí la clave es que todo o que facemos nós pode ser, igual non teñen moito impacto no planificación final a nivel dos desexos da xente, non concretos ou individuais, con respecto ao proxecto final. Pero ten outros valores, como foi informando, como foi explicando, como tema informativo ou tamén cosas que sí que poden aportar a nivel técnico se realmente hai vontade técnica para incorporarlo. Pero, bueno, a clave de todo isto, se é o peso técnico ou da participación, é se hai un compromiso político por, de alguna maneira, escoitar ou incorporar os resultados o máximo posible, o que permita a legislación, o que permitan os técnicos. E aquí ti teña esa capacidade para, dende o goberno, dicir pois quero incorporar alguna das propostas que saíron do proceso participativo. Se cumplen a legalidade e se cumplen os parámetros ou necesidades que se recollan ou que se necesiten para cada sector. Pero entendo aquí que ás veces hai moita... Nós tamén atopamos moita reticencia por parte de técnicos para, sobre todo en presupostos participativos, para estudiar algunhas propostas a nivel presupuestario, pero eu creo que teñen que porse un pouco a servizo do que saia do proceso participativo. Non todo que sea disparatado, pero que teña un certo sentido, é un factor que axudará a que o consenso sea, que comentaba antes, o que o proxecto sexa un pouco máis de consenso.
E hai maneiras de facelo con unha serie de acordos ou compromisos. Iso nos facemos ás veces ao final do proceso participativo dos plans directores urbanísticos, cando presentamos os resultados á parte política, convidamos a que fagan unha carta de compromisos. Unha carta de compromisos que, pois, do que sei do proceso participativo, eu comprométome a incorporar isto. E o seguinte non vou a incorporalo porque uno no quiero, outro no puedo, outro no tengo dinero. Pero que hai un retorno sobre os impactos que tengo o proceso participativo no planeamento. Evidentemente, se este compromiso pois, é un cambio de goberno, pois se perden os compromisos. Por eso é importante, un pouco intentar explicar que é importante que todo o mundo se entre recoñecido nos consensos do proceso participativo para que poidan ter continuidade. Pero, bueno, creo que al menos ten que haber un equilibrio entre as dúas bandas, a parte técnica e a parte de participación, sempre que haya un liderazgo político digamos, aceitado. Non sei máis ou menos era a idea ou a opinión que te esperabas, pero sí. Sí. Bueno, non temos tempo para máis, pero como temos un viño na delegación podemos seguir charlando ali máis distendidamente. Sí, na sede da delegación no Baixo Cuberta, na Plaza da Quintana. Grazas, chao.